Es por mí, solo por mí, que las criadas existen.
Este foi á feira. Este mercou un porquiño. Este matou uno. Este guisou uno. E este gordiño comeu no todiño. Mira o gato no unto. Miau. Ao chegarmos a Porto, dúas señoras da Igrexa Católica fixéronse responsáveis de nós, das rapazas que viñamos soas, e dos nosos papéis, para non ter que pasar o control de migrantes, dixeron. A casa onde sirvo é boa. Hai 2 rapaces. Agardo que estea ben, aboa. Non deixe de comer. ¿Qué tal la primera salida? Comeu xa lingua o gato. Papuxa con un gato.
Te ne vai! Non abriu a boca. Non dixo ningunha palabra. Quen? A que che contei? A que veu que anda a mí no barco. Ningunha palabra. Para que non lle remeden a fala. Pero se ela non parece que vai a ningures. E menos a escola. Andará a servir. Pois... a estación é grande demais para baldear. Outra galeguita, papigal. 62 de la Rosaria. Entorno 102. Cintura 82. Cadeira 106. Largo de manga 54. Ancho de manga 31. Cuello 38.
Como Que che tal? vai? Moi ben. Veño porque no taller falarme dunha moza que estaba aquí na estación. Veño vela, creo que é aquela. Ves canda a mí? Bon, Levas a con moito tempo? Chámame Telvina. Ando na costura. Ela é Nélida. Pero dime Villar. Viñen para Colo 29, de Lourenzá. E ti? Ois, pensas que facendo a pampa as cousas vanse arranxar por si? Todas pasamos por isto. Algunhas xa denantes de chegarmos a Colo. Que son de parar. Pois ves que andanos.
sus cartas, sí. Buenas noches. Buenas noches. Gracias. Está cheio. Buenas, vamos a comenzar la clase. Vénganse para el centro, vamos a arrancar. ¿Cómo andan? ¿Cuánto tiempo? Vamos a empezar con unos ejercicios. Vamos a hacer unos planeos, también llamados raspadas o lápiz. La idea sería, estiramos la pierna derecha hacia adelante, la llevamos hacia el costado y hacia atrás, y después simplemente conectamos esos tres movimientos. Y ahí tenemos el planeo o lápiz. Empezamos con el planito, los hombres para adelante, las mujeres para atrás. Vamos al costado. Ahora dos pasos hacia adelante, del lado de la mujer, cruce. Y ahora caminamos dos pasos. Arrancamos de nuevo con el planeo y vamos al costado de nuevo. ¿Okay? Y ahí sigue el paso de la manera. Vamos para atrás, así lo repetimos un poquito. Pero está bastante bien. Antes de enfrentárselo, no está mirando el chiquito el tiempo. ¿Sí? Eso. La mujer cruza. Hacemos una pausita y camino, planeo de nuevo. ¿Ok? Vamos para atrás y... Ok. Tenemos el planeito. Paso al costado. Y ahora dos pasos hacia adelante del hombre. Cruce la mujer. Y dos pasos más. Hombre, adelante. Planeo. Y ahora el disco de orientado al costado y seguimos de nuevo con el paso. ¿Sí? Vamos a hablar algunos detalles sobre, por ejemplo, la posición de pies. Empezamos con la cadera enfrentada, ¿sí? No estamos del costado, sino que tratamos de mantener una posición enfrentada. Y el torso va a tener un lado cerrado y un lado abierto. ¿Sí? Es muy importante que esto pase y que no estemos acá. Entonces, eso sería para probar los puntos, ¿no? Entonces, de acá salimos del costado.
Pode pasar. Das nosas. Da fábrica Calzado Severino, industria argentina. Zapatillas. Non, non. Francesitas. É a moda que chega de París. Con Evita. Vostede finalmente veu. Ben. Calar quiere decir... E quererá. Hai operacións de compra e de venda. As operacións poderán ser o contado ou a creto. As de creto poderán ser en conta corrente.
con prazos a 30, 60 e 90 días. Ou con documentos, con pagarés. Pagarés. Un compromiso de pago. Vai seguir. Ten un brinco aberto. Vindo. Sí, vindo por acá. Ven, até a semana que ven. Ata logo. Abur. Con 16 anos, a morte do meu pai reclamoume meu tío. Non ven, dá comigo no peirao, dime: se queres ser un señor, métete nunha oficina. Pero se queres gañar cartos, ponte a lavar pratos. E aquí estou, coa analítica universal de Charles Babbage, un protegido da principesa del paralelogrami, condesa de Lovelace. E, por certo, filla de Lord Byron, un poeta do tempo de Rosalía. ¿Quién tiene un paraguas? ¿Quién tiene un paraguas para componer? Tráigalo prontito, que empieza a llover. ¿Quién se apunta ao ensayo da emisión radiofónica do vindeiro domingo? A radio. Cal radio? Andamos coa emisión do domingo.
sobre Nini Marshall. Cándida, antes de ser personaxe radiofónico, foi unha prove criada galega que Nini axexou durante os 10 anos que serviu na súa familia. E que explotou a Semade como modelo. Poucas veces un amo puido explotar tanto como Cama. Arremedona no feitío, no falar, no castrapo co que se expresaba. E, mentres Francisca cobraba un mísero ordenado, Nini enriquecíase coas emisións radiais que facían rir a xente, agazallando os máis baixos e suxos instintos populares. Severino, para que aprenda a contabilidade. Vai indo todo ben. Vai. Vai a cegas. Como cando casei. A cegas. Deixaste a fábrica. Deixei. E saber non sabía que ia ter que deixar tan cedo a fábrica da Ana Carmiña. Eche casi sempre así. Deixo ir. Iso mesmo penso. De algún xeito, máis tarde ou máis cedo, había que... Non é nin bon nin malo. Casar. Non. Non tería por qué. Non é de moitas palabras. Mais ben fala se che ten que indicar algo. Dixo... Xa falei coa señora Baliño para que dispoña do teu lugar. Do teu lugar. Do meu lugar. Esa noite nin puiden dormir. E daquela aínda non sabía que o meu lugar era precisamente a fábrica de gramalleiras de Dona Carmiña. Pero escoitar iso así dese xeito. Xa falei coa señora Baliño para que dispoña do teu lugar. Sentín como un aguillón tras os ollos. Veume como un pensamento negro. Aquela señardade da que falaba a avoa. Sen lugar, comprendes? Vela e vai a Merce. Comprendes? Este é outro lugar, Merce. Eu veño acá unha vez por semana a arranxar cousas. Hoxe localicei uns selos que vendiamos de apoio á República. O goberno que había antes da guerra. Así é Raúl González Tuñón, Hotel Continental. Foi xornalista en Crítica. Tamén é poeta. Ás veces anda nos boliches de tango. Podería ir domingo convosco ver a emisión radiofónica, non sei? Despois dígoche como dar co lugar. Sus documentos. Así que usted se llama... Cándida Loureiro Ramallada. Loureiro por parte de mi padre, Ramallada... ¿Cuántos años tiene? Me parece que voy por los... Ahí en el papel lo dice. ¿De dónde viene? De Daluso de Enriba, que viene a quedar pasando la ría
a junto al muelle de pescadores, cerca de Canjar de Louredo, por este costado de... Está bien, está bien. Pasando la casa del tío Antón, ¿no se la acuerda? De las cornacabras. Enfrente a la ferrería de la tía Presentación, mismamente allí está mi casa, ¿sabe cuál le dijo? Ajá. ¿Y qué viene a hacer al país? Yo, a ganar 40 pesos, casa y comida. Nada más. Salida los domingos, Bueno, sí. está bien. Pase el reconocimiento médico. ¿Y qué rayos quieren con dar los hoyos? Gota Vázquez Iglesias, Sociedad Anónima, presenta... A Galicia Emigrante, en una cita con la saudade. Galicia Emigrante, la revista gallega de Buenos Aires, con notas, reportajes, poesía, música y canciones, y todo lo diferencial gallego en un desfile semanal de palpitante interés. Escarneceu Francisca e todas as franciscas e auroras que andaron e andan presas á servidume fora do seu país. Fixo que persoas semianalfabetas ou analfabetas risen coa confusión das xotas e dos gués dos galegos que falan con dificultade o castelán porque non é o seu idioma natural. Galicia sí, una nueva emisión de Galicia Emigrante, en otra cita con la saudade. El poeta que evoca, Carlos Arturo Orfeo. Asesoría musical, Segundo Pampillón. Sonotecnia, Miguel Ángel de Marciante. Locución, Joaquín Darqué y Beatriz Sosa. Será hasta el próximo domingo, siempre a las 14 horas. Bueno, imos tomarlle algo. Deica logo. Amor. Lorenzo Varela, di que os galegos precisamos da natureza e que por iso en Quilmes ou en Avellaneda, nos Olivos, as casas teñen hortas. Díxonolo nunha entrevista para Galicia Emigrante que nos xuntamos nas romarías ou nas prazas para na fin pornos a falar da aldea ou dos seres queridos que ficaron aló, en Galicia. Eche como o conto da boa pipa. Conto de nunca acabar. Xa o pai do meu pai emigrou para América. Eu tiña un ano cando lo fun, coa miña nai. Ao pouco de chegar ali xa empecé a dar berros. O médico dicía que non me prestaba o clima e trouxéronme para cando os meus avós.
E fixen por libre na casa o bacharelato. Miña nai marchou para Cuba o día que estalou a guerra. E voltou no 45. Sí. No 47 voltou meu pai. Pero no 50 morreu do pulmón. Eu, en novembro do 50, xa marchei para a América. Eu non... Eu un bocado antes. Eu, cando ia á escola pública, xa era máis grandiño que os outros rapaces. Aló na aldea non había escola. Un que viña do servicio de servir al rei aprendeunos as letras. Puxo pasantía 2 meses e os mestres... Aló mataron moitos mestres. Eran tempos do Gardarríos, un dos do monte. Nos xogábamos ás guerrillas ali nos muiños. Dicíase que o Gardarríos paraba por ali. Pero o Gardarríos debeu desaparecer polo 47. Se as cousas aló fosen de outro xeito, ainda te levaba canda a mí. Tarde ou cedo, tiña que pasar. Os daló din que me van facer viaxante. Hai mandar novas á casa de Villar.
Eu non o dou tirada da cabeza. Sácatelo de la cabeza, todo se va a arreglar. Mi madre llegó a este país siendo analfabeta, trabajó de mucama. Cuando yo era grande le enseñé a leer y escribir. Cuando leyó su primer cartel se puso muy contenta. Llegó a ser una familia. Ten paciencia. Dixo que escribiría cartas á casa de Villar. Dixo, ao pôr o pé na terra, descubrinme. Mira, mi marido y yo la peleamos mucho y salimos a flote. Tú también lo vas a hacer. Ben, eu penso que foi o amoníaco, porque o amoníaco, cando salta o ollo, fica un momento na superficie, pero despois vai roendo por dentro, a córnea, e vai facendo pois unha opacidade, é o que se chama unha causticación corneal, é un leucoma. Que teño? É unha cicatriz. Unha cicatriz. Volverei ver. Non vai ser moi doado conseguilo. Ímolo tentar, pero non é moi doado conseguilo. Compre ter un pouco de paciencia. Xa. Non vou ver, verdad? Non sei.
Deume un molliño de xasmíns así. Que habían xusto na cunca da man. E puxo un xasmín ao principio do libro de contabilidade analítica. Era cara a fin de novembro. Foi cando dixo que para comén de ano quería estar na terra. Viñen para acá por casualidade, dixo. E dixo reinante, barreiros, benquerencia. Os tres povos, unha carón da outra. Benquerencia. O mar enche e chega até as searas. Severino nunca dixo nada. É a miña cabeza a que repite esa palabra. Puta. Non dixo nada nin sequera cando os meus ollos se tornaron brancos. Dixo só, moi a modo. Compre sabermos que pasa. Se poderás levar ou non a contabilidade. Iso, para el, é o máis importante. Malo será. Respondinlle eu. Malo será. Non vou poder levar a contabilidade. A única cousa que aínda me vencella cada día a ele. A morida. Agora para Severino, son un cero á esquerda. Mais nada. Noto yo en como me controla os pasos, os cartos e mesmo a comida. É común observar a cautiva. Facerse sentir pasos, interromper cada momento co timbre. A mí mandaronme con 13 anos onde a un parente. Que non era tal. Viñen coa máquina de coser na cabeza.
Limpei. Cosín para él. Fixen de comer. Andaba na trata. Cando saía deixábame pechada. É común que manteña as escuras a parte do almacén onde adoito traballo. E aunque pareza mentira, a min esa vixiancia aliviame. Cando éramos mucamas, o que máis me molaba era a mirilla. Unha tarde, a hora da sexta, boteime para fora con todo o que pude levar en riba da cabeza. Non sabedes ben de canto pode ter mar a cachola. Así Jere que me sacou para diante. E se tirar para diante, venche de ben lonxe. E a ti tamén, Merce. Non lle deas máis voltas. No barco non falábamos entre nós. Ata que unha muller que viña como ama de cría foinos xuntando e foinos sonsacando. Que fan para que non se lle retire o leite? Esta traía un canciño a mamar. Debeu ser iso que me deu tanta confianza. E conteille que fora forzada. Que por iso me mandaban. Esa Singer hache dá la vida, dixo. A miña cabeza xa non pode ter máis dunha Singer. Serve só para cismaren como faguer para deixalo todo atrás. Eche boa verdad. Si lo haces, no lo digas. Encheulle o ollo, sí.
Necesito un pouco de sosego. Contempla o mundo. Recordo un paseo ao pé do río, avoa. Eu que agora recordo de todos os meus anos saco. Recordo como se fose o río de nós. Ao mellor porque as augas son todas iguais. Ou porque eu querería que fosen as augas do Navia. E para poder recordalo aínda máis, decidín ficar por acó. Nunca souben en que momento exacto el botou o seu brazo por trás e deixouno caer no meu van. Pero teño como un pálpito que o meu van era o sitio natural para esa man que non ten anca. El dixo que regresaba á terra. E nese intre sentín unha presenza, un morto vivo que collen en prenda, porque rincan da el. E dinlle os parabéns. Deixoume en agasallo un pequeno manual de contabilidade. Díxome que mandaría novas á casa de Villar e postais. Pero Villar contou que non estaba feito a correspondencia. Que nos 10 anos que pasou na Argentina, as cartas para a súa nai escribíallas unha colega da oficina. Porque de non ser así, escribiría.
o músculo da boca. Éramos oficinistas, estudantes, camareiros. Tiñamos un corpo de baile que actuaba nas festas de Galeuzca e nas sociedades galegas. Facíamos un pequeno ateneo onde discutíamos baseándonos sempre en Galiza, que era para nós a Biblia. Alguén olla sempre para as criadas pola mirilla. Pero xa non o conseguen. Non conseguen que me sinta cautiva. Por que custará tanto? Tanto esforzo para saber o que é un soño. Tes nos ollos unha cicatriz branca. Teño. As vaguas foronse cara adentro. Gustábache moito. Gustoume aquela man no van. Vas botar moito tempo por acá? Un dos teus brincos está aberto. Foi no primeiro que el se fixou. Podo? Oficinistas, estudiantes, camareros, que máis? Camareros, oficinistas... Estudiantes que xa eran fillos de... De galegos. De galegos, sí. Bueno, había fillos de galegos, falaban un galego igual que nós, e considerábamos os galegos. E non había distinción se naceran en Buenos Aires ou naceran en Galicia. O sea, a unión era perfecta. E falaches algún día que tiñades un grupo de baile, os coros que xa dixetes agora? Efectivamente, tiñamos un corpo de baile que actuaba nas festas de Galeuzca e nas sociedades galegas e facíamos un pequeno ateneo onde se discutían temas, sobre todo basándonos sempre en Galiza, que era para nós a Biblia, era onde recollíamos os datos para falar de Galicia. O electroxoque o provoca para... Bueno, se estás pensando nunha cousa, esqueces. Cortas. Cortas. E nunca máis recordas esa cousa? Pois... Non sabes. Non sei. Eu sei que sigo cos mesmos ideais claro. de antes Sí. de poñerme o electrochoque.